Moi boas, despois do repaso da Muñeira e Xacebáns de Quintela de Leirado comezamos tema novo que xa viramos algo na aula, que é o maneo de Caión e Maila Muñeira de Caión. Moi ben, imos ver primeiro a pandeireta do maneo. A pandeireta ben sabedes que no maneo leva dúas partes diferenciadas cunha transición no medio. Neste caso poño a palma en posición primate, cuidado co dedo gordo que non vai atrás, vai aí, e o que imos tocar é adiante e atrás con esa posición. Na primeira parte de maneo, axudándonos das dúas partes simétricamente, sería este movimento simétrico, de acordo? Faríamos a parte da cantiga, do punto. De acordo? Transición, pasamos inmediatamente a movimento de antebrazo coas palmas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Decando en vez libremente. De acordo? E para pasar a cantiga, de novo, será cando empeza a cantar. Na cadencia da cantiga. La, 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 la. E o final, que é moi lindo, que alguén saluda, avisa, advirte con dous golpes. E todos os máis contestan. Pa, pa! O que avisa tamén remata co mismo. E non queda aí. Remata cos outros tamén. Traballalo.